AUCO sinala que Pedro Sánchez coñecía o traballo das cloacas do PSOE que dirixían Santos Cerdán e Leire Díez. Os axentes tamén identifican o presidente do goberno como o One, o número 1, o xefe das cloacas. E subliñan o papel do PSOE como soporte das actividades delituosas de Cerdán e de Leire Díez para protexer os intereses de Sánchez. Moncloa nega que estivese Sánchez o tanto. Alfonso Rueda valora que a empresa automobilística SAIC escollese Galicia tendo outras alternativas. Atribúe o éxito ao potencial industrial da nosa comunidade, o talento e a estabilidade política. Dixo durante a súa intervención no Parlamento. Desde o PSOE, Besteiro manifestou o seu apoio ao proxecto, pero amosou desconfianzas. Brisca, tute ou escoba. Hai lugares onde os xogos de cartas perviven case como unha relixión. As partidas serven para socializar, gañarlles os amigos e mesmo os inimigos. Comezamos, boas noites. AUCO apunta a que Pedro Sánchez coñecía a existencia dunha trama organizada para presuntamente desactivar as causas que lle afectaran o goberno e o PSOE. O sumario do caso Leire revela que o xefe do operativo era Santos Cerdán e que a prioridade era protexer os intereses do presidente do goberno. Santos Cerdán era o que dirixía e Leire Díez a que executaba as ordes a través dunha extensa rede de cooperadores. É o que recolle o sumario do caso Leire, que describe a operativa do que o xuiz considera unha trama criminal organizada para protexer o PSOE e o goberno das frontes xudiciais abertas. O documento recolle conversas en que Leire Díez di que a prioridade é o presidente, e varias en que apunta que os encargos son por orde do One, en que se refire ao presi ou ao xefe, que a AUCO identifica co presidente do goberno. Tamén hai unha conversa co abogado de Coldo García que lle suxire, dille ao presidente que espabile. Por iso a AUCO conclúe que Pedro Sánchez coñecía a actividade de Leire Díez e determina que por unha cuestión de xerarquía era o único que lle podía dar ordes a Santos Cerdán. O sumario tamén deixa constancia de que Leire Díez estaba contratada polo PSOE e que lle pagaban a través dunha facturación aparentemente falsa ou a través de sociedades interpostas. Tamén indica que Santos Cerdán puxo á disposición da presunta trama toda a capacidade loxística do PSOE. O sumario recolle actuacións contra fiscais, abogados, policías e gardas civís. Constata polo menos 3 reunións entre Leire Díez e a directora xeral da Garda Civil, a que instou a que iniciara unha investigación interna contra a AUCO. A Moncloa nega que Pedro Sánchez estivese ao tanto das supostas actuacións de Leire Díez e aseguran que todas as alusións que hai a él son indirectas en boca de terceiras persoas. O ministro para a Transición Digital e Función Pública, Óscar López, insistiu esta tarde en transmitir tranquilidade. Pues el sumario acaba de empezar, todo el respeto, pero insisto, tranquilidad absoluta, el tiempo pondrá todo en su sitio. O líder do Partido Popular foi contundente, di que estas últimas informacións do caso Leire confirman que o PSOE usou o poder para montar unha organización criminal. Nunha mensaxe nas redes sociais, Alberto Núñez Feijóo di que cada revelación do sumario é máis vergoñenta e máis que a anterior. Di que a defensa xudicial do goberno de Pedro Sánchez vai ser difícil e afirma que a defensa política xa é imposible. O Partido Popular prepara unha ofensiva no Senado. O sumario do caso Leire desvela tamén movementos para torpedear a investigación o irmán de Pedro Sánchez. Sinala que o exdirector xeral da Guardia Civil, Leonardo Marcos, ordenoulle a AUCO que se puxera de perfil e que non fora proactivo na investigación. Así o certificaron varios axentes do corpo que declararon en calidade de testemunhas. Din que lles pediron que no informe que redactaran non aparecera nada en contra de David Sánchez. Precisamente no caso do irmán de Pedro Sánchez, a AUCO cree que foi o expresidente socialista da Deputación de Badaxoz o que deu a orde de crear un posto a dedo para David Sánchez. Segundo a AUCO, a praza de David Sánchez non respondía ás necesidades do Departamento de Cultura da Deputación, senón que a orde de creala chegou de arriba, directamente de Miguel Ángel Gallardo. Se inicia el pistoletazo de salida, lo da precisamente el expresidente. AUCO chamoulle a atención un correo electrónico entre os directores dos dous conservatorios. Con el asunto hermanísimo y el enlace de la convocatoria.
Sospeitan por isto que a praza xa tiña nome e apelidos dende o mesmo día en que se convocou. Parece que sí, que estaba predeterminado. A UCO tamén analizou os correos de David Sánchez co seu amigo Luís Carrero, ex asesor da Moncloa, que tamén está imputado no caso. Neles daban por feito que tamén lle darían un posto na Deputación. En Moncloa ya solté la liebre. Entre eles, di un terceiro amigo, chamábanse así. Sí, utilizamos el término hermanito, hermanísimo. Polo parecido entre eles, dixo, non por ser David Sánchez irmán do presidente. Este xoves arrancarán as declaracións dos 11 imputados. O expresidente da Deputación será o primeiro en responder ás preguntas dos abogados. O xuíz ordena taxar as ollas atopadas a José Luis Rodríguez Zapatero. O xuíz Calama, que instrúe o caso Plus Ultra, pretende coñecer o valor destas, a súa autenticidade e a data de fabricación. As ollas foron atopadas no rexistro da oficina do expresidente. A súa secretaria asegurou que se trataba de pezas herdadas e de agasallos á muller de Zapatero. Nunha caixa forte atopáronse colares, pulseiras, brazaletes ou reloxos. Alfonso Rueda cualifica de preocupantes as críticas aos xuíces. O presidente da Xunta defende que o Estado de Dereito non é moldeable nin negociable e que compre protexelo como piar da nosa democracia. Cuando oímos no creo en las casualidades, creo en las causalidades, refiriéndose a actuaciones de los jueces, viniendo de otro poder, eso es muy preocupante. Mi deber es decirlo y transmitir desde luego mi inquietud, y creo que la de muchísima gente, porque además estamos mandando un mensaje demoledor y una puerta abierta a los totalitarismos. Mentres, Pedro Sánchez anunciou hoxe que o Goberno empezará a tramitar os presupostos do 2027 nos vindeiros días. Con este anuncio, o Executivo renuncia a presentar os orzamentos do ano en curso. El Gobierno va a iniciar los trámites para presentar y aprobar los nuevos presupuestos generales del Estado para el año 2027. Francia autoriza a entrega a España de Josu Ternera. É a raíz dunha euroorde emitida pola Audiencia Nacional para xulgalo polo seu papel como xefe da banda terrorista ETA. Concretamente polo atentado contra a Casa Cuartel de Zaragoza, en que foran asesinadas 11 persoas, e tamén polo suposto financiamento da banda a través das Rico Tabernas. Josu Ternera ten pendente aínda unha causa aberta en Francia. A fábrica de coches MG elixiu Galicia para instalarse a pesar de que o solicitaran outras zonas de España. Destacou no Parlamento Alfonso Rueda, que tamén lle pediu á oposición que non poña atrancos a este novo proxecto industrial. O socialista Gómez Besteiro reclamou os méritos do Goberno central para que o grupo chinés se decidise por Galicia. Gómez Besteiro veu a sesión de control a subliñar o papel do Goberno central no peche deste acordo co grupo chinés SAIC e pediulle á Xunta que cumpra agora co seu papel. O único que lle teño que decir é que neste momento e en relación con esa operación industrial, o único que lles pido é que cumplan os plazos e que, sobre todo, finalmente non nos tropeen. Foi Rueda quen lle pediu á oposición que non entorpecer agora a instalación da fábrica MG, unha actitude, dixo, que non tiveron no caso de Altri. Vostede foi cómplice de facer seguidismo o partido de negacionismo industrial. A todo que non, que se poñan outros sitios. En Galicia non queremos nada. Rueda mostrouse convencido de que o grupo chinés da automoción elixiu Galicia pola súa solvencia industrial e política. E iso gracias ao noso potencial, ao noso talento, a xente que traballa aquí, a nosa estabilidade política, como nos estamos movendo. Eu non presumo dos logros, os poño en riba da mesa cando son unha realidade. Vou presumindo de Galicia. Nesta mesma sesión, o BNG volveu criticar o plan de loita contra o absentismo laboral. E o presidente da Xunta remarcou que non se trata de cuestionar ningún dereito, senón de evitar abusos. O BNG segue criticando ese plan para reducir as baixas laborais e o plus aos médicos por non alongar innecesariamente esas ausencias no traballo. En vez de recortar dereitos, recorte as listas de espera. Escoite os médicos e médicas de familia que lle piden que retire a ese plus antibaixas. Rueda subliña que ninguén cuestiona o dereito a coller unha baixa, se trata só, dixo, de evitar abusos e lamenta que o BNG non diga nada da folga de médicos contra a ministra de Sanidade, que impide tamén atender os traballadores que están de baixa. Moito falar, pero non foi capaz de decir que apoia os médicos nas súas reivindicacións,
que son contra o goberno central, pero as consecuencias as pagamos os galegos. Outra vez, e eu digo ás veces que faga falta, brava aquí, mansa en Madrid, e cada vez é máis evidente. A comarca de Verín estrea a nova sede do Centro de Información á Muller. A conselleira de Política Social destaca a importancia de servizos públicos como este que xogan un papel fundamental na promoción de igualdade e na prevención da violencia de xénero. Máis de 17.000 mulleres galegas acoden anualmente a estes centros. O da comarca de Verín atende unhas 200 familias ao ano. Este foi o primeiro acto oficial en que participa a nova directora xeral de Igualdade, Eloína Injerto. A Xunta destinou máis de 150.000 euros ao novo equipamento deste Centro de Información á Muller de Verín, unhas axudas que se acaban de ampliar a toda Galicia. Teño que anunciar que o Consello da Xunta de Galicia desta mesma semana vende aprobar unha convocatoria de 5 millóns de euros para toda Galicia para consolidar e ampliar o funcionamento dos 84 centros de información á muller que existen en toda a comunidade galega. Porque cando unha muller entra nun centro non solamente entra nun espacio, nun lugar, senón que entra aquí cunha mochila cargada de preocupacións. Inditex comenzou este ano cun aumento nas vendas dun 5,8% e marca un novo récord de facturación por riba dos 8.700 millóns de euros entre febreiro e abril. A compañía ficha o expresidente de CaixaBank, José Ignacio Goirigolzarri, como conselleiro independente. Máis asuntos deste mércores. 5 policías forais de Navarra morreron nun accidente de tráfico en Guipúzcoa. A súa furgoneta bateu contra un camión á altura da localidade guipuzcoana de Elgoibar. Polo momento, descoñécense as causas do sinistro. O accidente produciuse pouco despois das 9 da mañá na autoestrada AP8 á altura da localidade guipuzcoana de Elgoibar, en dirección Bilbao. Por motivos que se descoñecen, a furgoneta en que viaxaban 5 axentes da Policía Foral de Navarra bateu contra un camión cisterna. Os 5, todos homes de entre 35 e 56 anos, morreron no acto. O condutor do camión quedou ferido, foi evacuado a un hospital de Arrasate, pero non se teme pola súa vida. Os dous vehículos quedaron atravesados na calzada, o que obrigou a cortar a vía nos dous sentidos. A Erchancha abriu unha investigación sobre as causas do accidente. Unha testemuña relatou que a furgoneta dubidou nun dos enlaces de saída da autoestrada, bateu contra a medianeira e o camión levouna por diante. Os 5 policías viaxaran ao País Vasco para colaborar nunhas prácticas conxuntas coa Policía Autonómica Vasca. A presidenta de Navarra, María Chivite, acudiu á sede da Policía Foral para trasladar as súas condolencias. La institución mejor valorada de Navarra por el conjunto de la ciudadanía, y creo que pues este shock emocional que hemos vivido hoy a la mañana, pues quiero trasladárselo a sus compañeros y compañeras de primera mano. Tamén expresaron o seu pésame o Lendakari e a Casa Real, que se declarou consternada polo acontecido. O goberno navarro prepara un acto institucional para despedir os 5 axentes. A policía busca un home que provocou momentos de pánico en Fene. Paseouse pola rúa cun fouciño e, sen mediar palabra, atacou un home de 88 anos. Empezou como susto. A home caoz, un pouco perdido porque está no medio da estrada e discutindo con varias personas. Pero acabou en agresión e vai a coa agresión. E cando baixou este señor do coche, pois sin máis, deulle coa fouciña cordoulle a orella. Primeiro foi o golpe na orella, despois un segundo ataque coa mesma fouce a través da ventá do coche onde o home tentou refuxiarse. É un veciño da Capela de 88 anos, está grave. O agresor, un ocupa que vive a poucos metros, nin sequera se coñecían. É que podían haber matado o señor, ou calquera, que pasará por aí, que unha zona onde vai moita xente paseando. A Garda Civil ten custodiada da casa dende o mesmo día do incidente á espera da autorización xudicial para entrar na vivenda. Están convencidos de que está dentro. Hai uns berridos como de voz de home, pero de un home xoven. E quizá ves outro máis maior. A ver, pasa pa aquí, En Sillobre as miradas están postas no veciño que vive xusto ao lado, unha familia cun longo historial conflictivo. A tiros con algún veciño, a outra veciña sei que pincháronlle as rodas do coche, e dicen incluso que se dedica a meter a ocupa nas casas e incluso cobrarles un... El, con quen puidemos falar hoxe, nega calquera relación cos ocupas, pero non quere cámaras na porta e, a poder ser, di, tampouco a Garda Civil.
Sobre as 5:30 desta tarde, unha forte cortina de fume negro sorprendió os veciños de Ribadeo. Un incendio no baixo dun edificio en obras da Rúa Carlos III obrigou a desprazar ata a zona 2 camións de bombeiros do Parque de Barreiros. A presenza de materiais de obra está a complicar os labores de extinción e os servizos de emerxencia traballan agora para que o lume non chegue a outros inmobles. En Sandiás, emborcou un camión que transportaba porcos, morreron varios animais e un cento dos que sobreviviron remataron soltos pola estrada. Faltaban 20 minutos para as 8 da mañá cando un camión cargado de porcos emborcaba na Nacional 525 no concello de Sandiás á altura de Novaíño. No vehículo viaxaban 180 animais. Sentimos un ruido porque o chico deu a volta aquí e xa o vimos aí, no suelo, xa saliron os porcos para fora e o chico pararon uns camioneros e axudaronlle a salir cunha axuda dunha escaleira. O vehículo dirixíase de novo á granxa para completar a carga cando saiu da vía e emborcou. Realiza a maniobra de cambio de sentido hacia Benavente, pues volca por su costado derecho, quedando inmovilizado en el punto. O golpe deixou o condutor ferido e varios porcos morreron no accidente. O resto foron trasladados a outro camión coa axuda de operarios da explotación. E os porcos estaban nerviosos e asustados e veu o chico da granxa, o propietario, e bueno, axudaron a metelos e agora meteronos aí na finca deste veciño para que non houbera problemas na carretera. A circulación na zona chegou a verse afectada nun dos carrís, pero xa quedou restablecida con normalidade. 5 gardas civís están a ser investigados a raíz dunha operación contra o tráfico de drogas en Carballo. A orixe desta investigación está nun operativo levado a cabo en maio do ano pasado contra o clan dos Otero. Patricia Vilar. Sí, a investigación a estes 5 axentes da Garda Civil da base daqui de Carballo ten a súa orixe nunha instrucción anterior tras unha operación contra o tráfico de drogas. Foi en maio do ano pasado e acabou con 6 arrestados relacionados co clan dos Otero. A raíz desa operación, a titular deste xulgado abriu outras 5 causas por delitos variados que van dende a chantaxe, a extorsión e a revelación de segredos. Nesas causas que están baixo segredo de sumario é donde se investiga agora a estes 5 axentes da Garda Civil. A Fiscalía pide 9 anos de prisión para cada un dos 3 acusados polo naufraxio do Villa de Pitanxo. Acusa ao capitán e a 2 responsables do Grupo Nores de 21 delitos de homicidio por imprudencia. Pide que o primeiro non poida exercer como patrón de buque durante 13 anos e que os responsables da armadora non poidan administrar sociedades pesqueiras durante o mesmo período. Reclama tamén que os 3 respondan de xeito subsidiario pola responsabilidade civil do naufraxio. Polémica nos exames da PAU en Galicia. Piden a dimisión dos responsables das probas de debuxo técnico e Historia de España por erros nalgunhas preguntas. Andrea Otero, que pasou? Pois houbo que reescribir varios enunciados mentres se realizaban estes exames e tamén foi complicado para os alumnos comprender o que lles querían decir nas preguntas e por iso que tamén tiveron máis tempo para realizar estas probas. Agora os profesores de varios institutos galegos pide que se teñan en conta os erros a hora de corrixir os exames e tamén piden a dimisión dos responsables, pero dende a Ciugadín que non van repetir o exame de debuxo técnico. Mañá aínda queda a xornada por diante, quedan varios exames por diante, como por exemplo o de Lingua Galega e Literatura. Alzo la mirada, alzo la mirada. Hai máis de 400.000 persoas inscritas nos actos do Papa en Madrid. Moitas chegarán en viaxes organizadas por algunha organización relixiosa, pero tamén poderemos atopar grupos de particulares que se xuntaron para fretar un bus. Dende as cidades galegas partirán varios destes viaxes. Dende a Coruña. Dicen, imos ir. Dende Vigo. En canto me enterei que o Papa viña, digo, temos que ir. Dende Lugo. Nos saímos o venres pola mañá. Chega o Papa xa este sábado a Madrid. Pues me lancé a contratar el autobús. Hay que llevar todo preparadito, la comida, la cena. Ahora sí bueno, en Madrid no lloverá, ¿no? Como aquí. No, pero el viernes, va a hacer calorcito, ¿eh? El viernes está un poco... Abanico. Fai unha visita a España non só para España, sino para toda Europa.
Comezos de maio, cando eu todavía estaba en Estados Unidos, como había unha plaza libre, pois puden ir, a verdade é que estou moi contenta. Houve moitos problemas para atopar hotel, porque xa enseguida se coparon. Isto é na vigilia, así que en Plaza de Lima, aquí estaría o altar, supostamente, e nos tocanos aquí, bueno, non somos os últimos. Y es primera vez que hago un viaje de peregrinación. Taburetito plegable. Tenéis taburete, tengo un taburete. Y hoy he comprado yo una batería para el móvil. Moitas ganas, moita alegría de ver o que nos ten que contar a cada un de nós. É de esperanza, é de construir na dignidade da persoa. Creo que seas moi creyente ou non, lo que él diga va a ser un mensaje moi bonito. O lema da visita: Alzo la mirada. A min valeme sempre moitísimo para abrir un pouco a mente. Alzo la mirada. o lema xa vai soando. Viaxe do Papa León XIV a España. A Televisión de Galicia fará unha ampla cobertura especial da súa viaxe. O sábado 6, coa chegada do Papa ao aeroporto de Madrid e a cerimonia de benvida no Palacio Real. O domingo 7, cunha programación da Santa Misa na Praza de Cibeles e a procesión do Corpus entre Cibeles e Neptuno. O luns 8, a visita do Papa ao Congreso dos Deputados. O mércores 10, o Papa visita Barcelona e celebrará a Santa Misa na Basílica da Sagrada Familia, coa bendición e inauguración da Torre de Xesucristo. O xoves 11, o Papa León XIV visita as Illas Canarias e celebrará a Santa Misa no Estadio de Gran Canaria, na cidade das Palmas. O venres 12 será a derradeira xornada da visita do Papa a España e finalizará cunha retransmisión especial da Santa Misa que o Papa realizará no porto de Santa Cruz de Tenerife. O Papa visita España. Non perdas detalle na Televisión de Galicia con Marta Darriba, Marcos Sueiro e Alberto Varela. 60 anos despois do derradeiro concerto dos Beatles, saen á luz fotografías inéditas desa cita en Candlestick Park, en San Francisco. Vemos os de Liverpool sorrintes, relaxados, tanto momentos antes do show como durante o propio concerto. Tamén vemos un público entregado que non podía supoñer que estaba ante a última ocasión de velos xuntos en concerto. Imaxes que forman parte dun libro publicado por Jim Marshall, que foi o único fotógrafo que puido entrar no camerino da banda. É un pasatempo divertido, exercita a mente, fomenta as relacións sociais, un pode facer amigos ou, nun caso extremo, gañar algún inimigo. Falamos dos xogos de naipes, a tradicional partida de cartas que en algúns lugares é case relixión. Vamos, Paco, dalle caña. Brinca a baralla sobre o tapete e as xiñas soan os primeiros cantos. 20 copas. O balbordo enche o local no tempo da sobremesa. A partida de cartas é sagrada e ten devotos que levan décadas cumprindo o ritual. Sí, como a 35 ou 40. Pues normalmente podemos todos os días tomar un café e ao mesmo tempo pois distraémonos un rato xogando a partida. É unha diversión que temos para pasar o tempo, todos os días. Todos os días, non fallades? Nada, non fallamos. Novos afeccionados súmanse ao xogo de naipes porque descubren nel un xeito distinto de entreterse e ampliar amizades. Non teníamos ni idea. Empezamos un pouco por probar, a ver, é verdad que nos enganchou moito. Vimos todas as tardes a jugar aquí no Azteca, xogamos todas as tardes, cando non, os fines de semana, pois é unha maneira de facer vida social, de ter a cabeza ocupada, de facer operacións matemáticas, porque ao final tamén hai que estar aí pensando. No mus caben os acenos cómplices co compañeiro. A 31, que é unha boa partida, faz un guiño. Outra que é moi boa é ter 3 reis e torces así un pouco a boca. Eu levo cacho, triunfo. Nunca fallan os momentos de tensión. Un descoido, non levar a conta dos trunfos ou non salvar a tempo as briscas pode conducir a derrota. Perde paga. Xogamos 4, perden 2. Entón teñen que pagar 2. O atractivo dos naipes non decae. Hai, por exemplo, 800 apuntados na Liga de Mus da cidade. Os campeonatos de tute fanse entre bares. O importante é ter sempre un as para matar o 3. Remata unha das carreiras máis longas e exitosas da historia do cinema. Xubílase aos 96 anos Clint Eastwood.
marcha con 4 premios Óscar. Como actor, é imposible non lembralo como Harry o Sucio. Como director, ten filmes sublimes, como Sen Perdón, Mystic River ou $1 Million Baby. Con esta última, na que fai o papel dun adestrador de boxeo, pechamos este telexornal. Ata mañá, boa noite. Podoche dar un consello. Agradeceselle. Encontrarás un adestrador, se non é neste gimnasio noutro, disposto a preparar unha muller. É a última moda en carnavaladas. O único inconveniente é que vas estragar o tempo, porque xa vas bella. Eu non me sinto tan bella. Nin eu tampouco, pero non poseo con rapaces de 21 anos.